Hai máis de 8 anos que se construía este aparcadoiro sen que ata o momento se destinara a tal uso. Dende Iceboiro instan o Concello a súa apertura para acabar cos problemas de estacionamento no casco urbano. Coa cantidad de aparcamentos que fan falta, pois non hai aparcamentos. Hainos aquí, cerca de 100, xa os baixou a 70. Son cerca de 100, pasan de 80, non 70. Cada vez vai desacreditando máis as obras dos demais. Pola súa banda, dende o Executivo alegan as múltiples deficiencias de construción das instalacións, ademais de filtracións de auga e problemas estruturais, aluden á escasa altura da entrada que impide o acceso dunha grúa, razóns que non convencen á formación independente. Pero en todo caso aquí ten 2,40 metros de altura, o dali ten 2,10, o de arriba, xunto ao Concello, e ademais chove ali dentro, en canto caen 4 gotas, todo o mundo sabe, pode comprobar que ali chove, e se chove aquí, leva aí 8 anos e non o ten arreglado. Pero aí dentro non debe chover moito porque aí dentro gastou centos e centos de miles de euros para facer unhas novas divisións e meter aí a jardinaría, oficinas, e toda esa cuestión, como se o Concello de Boiro fora pequeno e non tivera oficinas. E resulta que é unha disculpa para desvaluar o traballo dos demais.